Queremos felicitar o alumnado e profesorado do IES Celso Emilio Ferreiro de Celanova porque acaba de recibir un premio polo seu Centro de Interpretación Virtual da Memoria Histórica, un proxecto impulsado polo Departamento de Historia e coordinado pola Biblioteca e que acaba de ser recoñecido pola Xunta nun 10º concurso de traballos por proxectos. Falamos con Irma Fernández, profesora de Música e responsable da Biblioteca. Hola Irma, que tal? Moi boas. Moi ben, boa tarde. Bueno, e parabéns, Que maravilla. Bueno, pois moitísimas gracias. Todo o que sexa poñer ao ensino público rural no mapa, eso encántanos. Claro. Que podemos ver nese Centro de Interpretación Virtual da Memoria Histórica? Como funciona? Bueno, pois agora mesmo moitas cousas. O que nos empezou a pasar é que había unha liña de traballo que xurdiu así sen telo moi pensado, porque había precuelas, digamos, no Departamento de Historia, no Departamento de Galego. Entón, unha colaboración constante, cada vez máis habitual, co Comité de Memoria Histórica da comarca de Celanova. Entón decidimos darlle un pouco máis de forma e acoller todos esos recursos, esas actividades, esas cousas que iban saindo nun centro de interpretación. Claro, como non temos espazo polo momento, decidimos que fora un centro de interpretación virtual, onde almacenar todos esos recursos e tamén, ao mesmo tempo, podelos partillar por se poden ser exportables a outros centros, que nos pensamos que sí, porque o que facemos nós o pode facer todo o mundo. Pero de que tipo de recursos estamos a falar? De que fontes bebedes? Bueno, é que é super varia, que non sei por onde empezar. Por exemplo, un roteiro da memoria dos lugares de memoria histórica de Celanova, vila e comarca. Entón, información buscada polos alumnos, coa súa localización, digamos, as súas coordenadas para quen queira facer ese roteiro o poda facer. Unha ferramenta informativa. Despois, levamos á práctica, en formato físico, digamos, ese roteiro. Pois fixemos un videomontaxe co alumnado, aparece tamén os do Comité de Memoria Histórica que nos guiaron a ruta, pois con unha banda sonora que fixo o Departamento de Música e un recital de poesía comprometida, digamos, que fixeron os da FP Básica, pois eso é un vídeo. Aí tamén foi o Centro de Interpretación Virtual. Un artigo periodístico que fixeron os de Galego sobre o campo de concentración de Mataus, en donde hai, bueno, celanoenses che foron a parar ali. Pois tamén, aí foi a... Entón, hai recursos variados, algúns, por exemplo, elaborados por nós, por exemplo, un estado da cuestión de que outros museos da memoria hai, que son moitos, e nós cando empezamos a facer este estado da cuestión non nos coñecíamos. Pois importante, non? E bueno, pois todas esas cousas podemos atopar e todo o que vamos facendo. Claro, e que seguiredes facendo porque supoño que será un proxecto aberto, non sei canto tempo levades con el, canto tempo vos levou coordinar todas esas actividades e departamentos? Bueno, pois a ver, eu penso que así o punto de partida de témolo que facer xa foi o finais do 2022 cando o Comité de Memoria Histórica da comarca de Celanova dounos unha cousa moi importante para nós, que é a placa das escolas da República de aquí de Celanova, que bueno, apareceu que estaba escondida na casa dun veciño que a escondera, e o veciño fixo ya chegar o comité dounola a nós para que a tivéramos exposta e todo o mundo soubera o que era aquelo. Entón dixemos, isto hai que facer unha liña de traballo e que se pode ser conxunta mellor. Entón, si, eso foi como a finais do 2022 e logo tamén outra das pedras de toque foi a exhumación da fosa dos asturianos co equipo dirixido por Fernando Serrulla, e todo iso contáronolo nun acto de unha xornada de memoria histórica e dereitos humanos que organizou o Departamento de Historia en colaboración co Comité, que foi en febreiro do 23. Que, bueno, foi un acto moi emotivo no auditorio de Celanova, onde asistiu todo o instituto, bueno, onde o propio Fernando Serrulla tamén nos explicou o seu traballo como antropólogo forense, onde interviu Ixinio, o presidente do comité, e bueno, foi un día moi emocionante. Claro, e como reacciona a rapazada? Está interesada nestes asuntos relacionados coa memoria histórica neste momento no que sempre se fala do desinterese da xente nova polo acontecido durante o franquismo? Como conseguides vos captar a súa atención?
Home, hai de todo, pero eu penso que hai un par de cousas que igual son as que funcionan. Por un lado, os nosos propios espazos, que non fixemos nada para telos, pero claro, cando ti lle dis, é que aquí no salón de actos, que agora facemos as festas, antes era a celda de castigo, os presos chamábanlle La Leona, e se salías dali era para que che deran un tiro no forriolo. Entón, cando entran, empezan a imaginar aquelo, eso é de verdad. Tes que ser moi frío e moi, non sei, para que non che afecte eso, porque está lo vendo. Por outra parte, eu penso que outro pilar fundamental de chegar ao alumnado é o ben que traballa o Departamento de Historia e como nos animaron os demais a traballar niso. Eu, como coordinadora da biblioteca, pareceme que fan un traballo moi ben feito, moi riguroso, en un tono moi bo. Nun tono, pois eso, que un pouco que responde o lema, non? O lema de verdade, xustiza e reparación, o que buscamos todos, claro. E percibides que mudara a concepción que teñen os nenos e as nenas da ditadura despois de realizar este proxecto, de verse inmersos neste centro de interpretación virtual da memoria histórica? Pois, na maioría dos rapaces eu penso que sí. Eu penso que sí. Non sei, por exemplo, eu como bibliotecaria, non? Como coordinadora da biblioteca, eu traballo con eles, por exemplo, recital de poesía, que, bueno, pois aquí o noso Celso Emilio ten uns poemas estupendos, pero, bueno, pois moitos máis, non? Como cando falas destes temas xa non é unha risa, ou non é un tema baladí, senón que se meten con non sei, con emoción tamén, un pouco e con empatía. Estaba buscando a palabra. Eu penso que esta maneira de traballar o que fai é que empaticemos, coas vítimas, que é superimportante, creo, neste momento, a empatía coas vítimas. Claro, que estamos falando dunha vila, decías antes, moi castigada durante os anos da represión, o propio instituto, como explicabas, foi prisión franquista, de aí é Celso Emilio, claro. Pepe Velo, dous creadores perseguidos, moi destacados, ademais, da historia da resistencia antifascista. Isto supoño que se mama desde pequenos, non? Tamén hai na escola. Eu penso que sí, e que tamén no cole, eu penso que tamén o traballan ben no noso cole público, no Curros Enríquez. Entón, eu penso que bueno, que un camiño xa que vamos percorrendo todos dunha maneira bastante natural. Pero eso tamén porque foi permeando, por suposto, haberá de todo, haberá xente que non lle permee nada nadiña, e bueno, xa está. Pero bueno, eu penso que con rigor e con bo facer podese abordar estos temas estupendamente e achegar a realidade, eso, con serenidade, non sen estridencias, pero, bueno, pois con firmeza e con verdade, claro. Pois Irma Fernández, responsable da Biblioteca do IES Celso Emilio Ferreiro de Celanova, moitas grazas por contarnos e por falarnos deste Centro de Interpretación Virtual da Memoria Histórica e parabéns por educar a nosa rapazada tamén na memoria histórica. Grazas en aperta. Moitísimas gracias a vos por darnos voz. Un bico. Chao, unha aperta. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.